O Museo Obradoiro de Olería de Niño Daguia en Xunqueira de Espadañedo acolle do venres 12 ao domingo 14 de agosto a oitava edición do Encontro de Cacharreiros en Niño Daguia, un evento gratuito aberto a veciños e visitantes e organizado por este Museo Municipal e a Asociación Amigos do Barro de Niño Daguia, co colaboración da Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia. Van a participar un cesteiro, porque penso que o que as apañadeiras levaban o cesto, os cacharros para o forno, vai a participar un torneio de madeira, vai a participar dúas persoas que son Carlos que ven de Tondela, Portugal, que en certa maneira é un encontro internacional, porque este home veu desde o primeiro día, Carlos e Xana, con unhas pezas maravillosas, e incluso esa xente vive solamente exclusiva para a cerámica, para valorar, por en valor a cerámica. E despois estará Carlos San Claudio, que tamén é un artesano bo, está Antón Román, Susana, e por primeira vez ven unha rapaza, Ana Méndez, que fai cestería con mimbre incorporado. E despois está Enrique, está Alfarería Agustín, que, bueno, que eu agora xa estou medio relegado, pero sigue a alfarería como meu fillo. Celebrarase no Museo Obradoiro de Olería de Niño Daguia este fin de semana, con horario de 11 a 14 horas e de 17 a 21 horas.